ben e gustoume. Procedente de Montañas Francas, efectuará a súa entrada polo andén segundo vía terceiro. Ten moitas cousas graciosas que a vosotros vos van gustar. Antes de dormir, Tarnas colleu o conto da outra Tarnas, a nena de Barney. O avó cociña as patatas fritas moi ben, con moitas cousas. O avó de Pipa vivía nunha casa pequena, de moitos tellados. A mí non me gusta ler, pero este libro non hai prisa. Nós creemos que deberías voltar. As árbores botaron as follas e os praus estánse cubrindo de xacintos, de violetas e prímoras. Este libro pode servir aos nenos que non lles gusta ler, porque é cheo de sorpresas e pode gustarvos. Uns coellos que non nos obedecen andan a facerche a horta. É moi bom para practicar o galego. Saeu un cogomelo colorado. Gústame a familia de avó. Marcharon as neves e os muiños están traballando sen descanso. Moitas cousas graciosas.